Estamos. Ben, bons días. Vou pasar a dar conta do tratado hoxe na Xunta de Goberno local. Tedes aí o resumen que vos repartiu Lara. No punto do 1 ao 3 son 3 licencias dúas para a construción de vivendas unifamiliares e outra para a construción dunha nave do polígono da Sionlla. O punto 4 é unha corrección de erros da instrucción que se aprobaba na pasada Xunta de Goberno, no que se coloca correctamente unha lei, a cita dunha lei que non estaba correctamente escrita e un parágrafo que faltaba na transcripción que non afecta o contido, pero, bueno, para que estea a instrucción correctamente escrita. Do punto do 5 ao 200 son bonificación fiscais normais, ou no punto 200 é o rexeitamento dun recurso de reposición sobre o pago do IBI dun edificio no casco histórico. Rexeítase porque nese edificio, nese local, desenvolves unha actividade económica e coa última modificación da lei perden a exención do imposto aqueles espacios onde se desenvolve unha actividade económica. O que si se lle dá, de acordo ca normativa fiscal do Concello, unha bonificación do 50% no IBI por ser un edificio de patrimonio histórico, pero non se lle pode dar o 100% que é o que solicita o afectado. No 201 é a desestimación do recurso interposto por paradores de turismo, tamén na mesma liña coa anterior, é dicir, paradores de turismo alega que é un edificio histórico, está en zona histórica para non pagar o IBI, pero é evidente que está desenvolvendo tamén unha actividade económica e se lle aplica a mesma normativa coa anterior. Se rexeita a bonificación do 100%, pero sí que se lle aplica a bonificación do 50% que permite a normativa municipal. No 202 son concesións de exencións de taxas pola administración de auga a tres familias polo índice do IPREM, o indicador público de renda de efectos múltiples. No 203 prorrógase o contrato do aluguer do Centro Sociocultural de Casas Novas na Rúa Empedrado número 7 por unha anualidade máis desde o 20 de xaneiro de 2017 hasta o 19 de xaneiro de 2018. O importe mensual é de 514,25 euros. No 204, ao estar a concelleira Branca Novoneira de baixa, pois nomease representante temporal hasta a súa recuperación no padroado do Museo do Pobo Galego ao Concello de Educación Manuel Díos Diz. No 205 damos a conta da concesión da Xunta de Galicia dunha axuda económica por mor da adhesión do Concello ao convenio de colaboración para a realización de programas de atención e protección da saúde para o ano 2016. Isto, para entendernos, é unha axuda para a UMAD, a Unidade de Atención ao Drogodependente. O importe da axuda é de 532.531,71 euros. E cubre o período desde 1 de xaneiro de 2016 hasta 31 de xaneiro de 2016. Tamén damos conta no punto 206 da asinatura dun convenio específico de formación co IES As Fontiñas para que unha persoa desenvolva prácticas de administrativo nas dependencias de políticas sociais. E logo temos dúas urxencias. Un é aceptar a axuda do IDAE para a renovación de instalacións de alumbrado público exterior. Aceptamos a axuda por un importe de 1.465.194,18 euros. Se vos lembrades, esta axuda foi aquela que dera que nos rexeitaran inicialmente porque un dos documentos que presentamos para a axuda ia en galego, tanto a nós como a Teo como a Santa Comba. Recurriuse, falouse coas distintas instancias, realmente era bastante escandalosa esta resolución e, bueno, pois admitiron os recursos e finalmente nos conceden esta axuda. Que imos facer con ela? Ben, basicamente o que vamos a facer é sustituir luminarias, ou sea, alumeado público en viarios para automóviles, non exactamente en rúas, sino nos viarios de acceso e de saída da cidade, porque é onde podemos optimizar máis o aforro enerxético con este tipo de axudas. En total, aforramos 1.629.831
kilovatios hora, cando se remate a instalación de todas as luminarias. Eso equivale máis ou menos a 500.000 de toneladas de CO2 que este Concello deixa de emitir. En cartos son 230.000 euros menos que aforramos. Esta axuda é realmente un préstamo sen intereses do Instituto de Diversificación e Aforro Enerxético do Estado, que temos que devolver nun prazo máximo de 10 anos, pagando as cotas deste préstamo. Aínda así, hasta o remate da súa amortización, aforraríamos 90.000 euros ao ano sobre o que se está pagando ahora mismo de recibo na luz nestes puntos. No conxunto dos 10 anos, pois xa eso só é un aforro de case 1 millón de euros. Entón, creemos que estamos moi satisfeitos con esta axuda, evidentemente, e redundará en beneficio tanto das arcas do Concello como do conxunto do medio ambiente pola reducción das emisións de CO2 que supón todo isto. E, por último, na segunda urxencia, aprobamos o modificado de Vista Alegre, fase 1, que son tres puntos. Unha, ao facer a obra, descubriuse que as instalacións de redes eléctricas e de gas discurrían nunha cota superior a que se pensaba inicialmente, co cal estaban afectadas polas tanxas de obra, co cal a Fenosa e máis Gas Natural teñen que retranquear as tuberías, e iso obliga a modificar as cotas da obra. En segundo lugar, as zapatas das edificacións tamén estaban nunha cuota distinta a que o proxecto inicial prevía, co cal tamén se ten que modificar as rasantes. E, en terceiro lugar, a petición dos veciños, reubicamos as sillas de contedores previstas na Praza Álvaro Cunqueiro. Isto é todo o que aprobamos nesta Xunta de Goberno. Non, é un modificativo. Sí, pero, alonga os prazos non por nin falta de eficiencia da empresa ni nada, simplemente porque nas previsións que había de cotas e de elementos arquitectónicos, pois resultaron ser diferentes aos que se prevían no inicial. Entón sí que retrasa, pero moi pouco. De calquera xeito, o concelleiro responsable, Jorge Duarte, vai ter a semana que ven unha xuntanza con todos os veciños de Vista Alegre para explicarlle estes asuntos, e xa dará el unha rolda de prensa para explicar pormenorizadamente o tema. Máis preguntas? Eu queria preguntarle polo tema da remunicipalización do servicio da obra da rúa. Primeiro, se me pode confirmar cando remata a prórroga da profesional e se hai posibilidade ou non de que se alcance, se lle dé outra prórroga. A ver, a prórroga remata o 30 de xaneiro. A partir desa data, a empresa xa non está vinculada, digamos, por ningún tipo de contrato co Concello. Ca mesma argumentación que se prorrogou despois de todo o problema judicial, que é dicir que consideramos que é un servicio básico esencial para o funcionamento da cidade, pódese manter funcionando o servicio con esta empresa no período de transición hasta a remunicipalización, e así o faremos. E nese período a situación pode haber algún tipo de inseguridade xurídica? Non, en absoluto, ninguna. Por que digo ninguna? Porque é unha decisión que toma oficialmente este Concello a través da súa Xunta de Goberno no momento que se faga, e que dá plena cobertura a todos os aspectos xurídicos e legais dese funcionamento. Non hai ninguna inseguridade xurídica. O tratarse dun servizo considerado básico? Esencial, sí. A ver, a Comisión Técnica reúnese a finais deste mes con toda a documentación, e o noso obxectivo que cara a finais de febreiro este resolto. Porque sería cando vai a pleno ou a... Efectivamente, a decisión definitiva.
Vamos a ver. Os datos aportados, como lle chamas ti, polo Partido Socialista de onte é confundir churras con merinas. Realmente agardábamos un pouco máis de seriedade por parte do PSOE. É dicir, unha cousa é o proceso de liquidación do contrato anterior e outra cousa é o proceso de remunicipalización. En primeiro lugar, son dúas cousas absolutamente distintas. O que se tratou no Consello de Administración de Tusa é o proceso de municipalización, non a liquidación do contrato. En segundo lugar, o informe válido é o que fixo a consultora despois do informe xurídico que elaborou a asesoría xurídica deste Concello sobre a remunicipalización, que afectaba ese informe nucial ao que cita Paco Reyes, deixándolo invalidado. Sorprende moito que unha persoa da experiencia municipal de Paco Reyes acuse de mentira, acuse de ocultar informes a un goberno que lle suministrou ese mesmo informe por correo electrónico. Non acabo de entender onde está a ocultación. Se el o ten, é que non é oculto. E se el o ten porque o enviamos desde o grupo de goberno, pois a sensación que dá e a percepción que dá é que o que está intentando o PSOE é liar, torpedear e entorpecer o proceso de municipalización. Porque é moi fácil facer grandes declaracións sobre a necesidade de remunicipalizar servicios, pero, señor Paco Reyes, tamén hai que colaborar neso, non intentar torpedear por todo tipo de maniobras. Porque queríamos que tiveran toda a documentación e todos os datos dos que dispón o goberno para tomar a decisión. Máxima transparencia. Non é válido, pero parte dun proceso que se fixo. Ahora mesmo non é válido porque hai un informe posterior que anula esos datos porque estaban basados nunhas premisas erróneas. Pero se suministra esa información para que entendan todo o proceso e podan tomar unha decisión con todos os datos posibles. Eu creo que maior transparencia non pode haber. Quería preguntarle por outra cuestión. Esta semana, veciños de Conso, tamén de Lipe, volvían pedir ao goberno municipal que mellore a sinalización, a iluminación, especialmente os pasos de peóns tras o atropelo da pasada fin de semana, onde falaba diso tamén o Partido Socialista Paco Reyes. Non sei se se vai facer unha revisión ou, A ver, bueno, se vai analizar. vamos a separar dúas cousas. Evidentemente, nos revisamos continuamente, axustamos e vemos como podemos mellorar a seguridade. De feito, tedes exemplos pois na contorna do Instituto Selmire 2, que intervimos, na Avenida Castelao, que tamén intervimos. Agora ben, evidentemente, cada vez que hai un accidente ou un atropelo ou a calquera incidencia, se mira as causas. O que non pode ser tampouco é que cada vez que hai algún tipo de accidente, pois todo sea un escándalo de seguridade. Eu entendo que tamén terá algo que ver as persoas que conducen os automóviles. Neste sentido, revisouse o sitio do accidente e realmente non hai nada visiblemente que este mal ubicado, que este tapando, que este mal iluminado. Os accidentes acontecen e temos que asumir que acontecen. Insisto, revisamos continuamente, de feito estuveron os técnicos ali a semana pasada mirando todo o que había e non acabamos de ver onde o problema de seguridade de aí. Posiblemente retiremos algún seto que hai de media altura ali que non impide a visibilidade, pero por maximizar as condicións, pero realmente creemos que está ben situado o paso de cebra, non hai ningún elemento obxectivo que o faga inseguro. Quizás a velocidade a que entran os coches dende Ramón de Mayo, claro, aí sí que se podría hacer unha medida para que reduzcan a velocidade, porque sí que se... Sí, a primeira medida é pisar o freno a persoa que leva o coche, porque tamén se inzamos a cidade de lombos, de coxíns berlineses, etc., pois eso tamén xera as súas queixas e os seus problemas. Eu apelo con todo o que poda facer o goberno e, sen dúbido, se poñendo un coxín berlinés ou un lombo ali conseguimos reducir a velocidade, farémolo. Pero eu apelo tamén ao sentido común da xente ao volante. Sobre as cámaras que se instalaron en a Rúa San Pedro, non sei cando van a empezar a funcionar, cantas hai, onde están ubicadas, cando se empezan a funcionar. Perdón, o que te interesa é a última, non? A última parte da pregunta, vale. En principio, como sabedes, ao longo de todo casi un ano ou máis que leva funcionando
non casi un ano, non, uns poucos meses, que leva funcionando a Rúa San Pedro. Nos estamos moi contentos de como se desenvolveu, no sentido que a xente asumiu perfectamente a peonalización, é tremendamente respetuosa, eso non quere decir que non se cole sempre alguén, que seguro que se cola, e a Cámara está instalada por si é necesario tomar medidas ao longo do ano. En principio non temos unha data, estaremos atentos á evolución das posibles incidencias e incumplimentos que haxa, pero en xeral para felicitar e agradecer á cidadanía os respetuosos que foron con este proceso de penalización. Si, hai a Cámara de entrada de acceso ao Río San Pedro. Entón, por el momento non se está saturando ni... Non. O sea, levamos bastantes meses con presencia puntual da Policía Local, controlando, avisando e recomendando. Por agora non hai ningunha sanción por iso. Quería preguntar por esa noticia que decíamos onte dunha suposta imputación do alcalde. Primeiro, que nos confirmes se existe dita imputación, para tamén que xa declararía do xulgado, saber cando se fixo, e se preocupa esa posible inhabilitación. Por partes, eu sobre imputación, non imputación, presencia ou non presencia, é un caso que está en secreto de sumario e non me corresponde a min decilo aquí públicamente. O que sí que toda esta historia, o sí que dá a indicar que hai determinados sectores e medios de comunicación que aínda dubidan da nosa legitimidade para estar aquí e que pretenden, polo civil ou polo criminal, mudar os resultados electorais. Eu creo que xa levamos suficiente no Concello para que todos asumamos a realidade desta cidade, que ten un goberno elexido democráticamente, e se quere que o goberno non este aquí, pois están as urnas para votar. Ora, este tipo de procesos eu creo que amosan o que realmente levamos denunciando moito tempo, que se nos considera intrusos. E non somos intrusos, somos un goberno elexido democráticamente e que está exercendo as súas funcións con absoluta legitimidade. Pero poderá confirmar se o alcalde foi a declarar? Eu non creo que deba confirmar nada por estar en secreto sumario, non me corresponde a min. Está en secreto sumario, pero que o alcalde foi declarar como a figura de imputado, eso sí, non? Eu non teño nada que, de verdad que non podo dicir nada sobre ese tema. Algún portavoz do goberno local queda que decir se é verdade ou mentira. Se o alcalde non está aquí para preguntarlle, a quen lle preguntamos? O único que digo é que eso existe e a partir de aí teño orden eu non podo falar dese tema. Sí, pero non digo que para digo que se pode confirmar que o alcalde sí acudiu a declarar como investigado. É que non sei de caso de ser certo, non sei se podo dicir iso, de verdade, estou falando con absoluta sinceridade. Pero non teño instruccións nese sentido. É un tema tremendamente delicado en lo que non queremos patinar en absoluto. Así que eu vou a estar calado. O que sabedes é o que saiu publicado e máis alá non penso ir. Tampouco falar de que sectores son eses que... Non, tampouco falar de que sectores son eses que non queren que... Hombre, eu creo que calquera que abra un xornal ou atenda os medios ou atenda declaracións de determinados grupos ou colectivos desta cidade sabe ben a quen nos referimos. Temos que pensar que unha cousa é a crítica, que é absoluta, faltaría máis, é ben recibida ou mal recibida, pero é absolutamente lexítima, e outra cousa é o descrédito que pretende ilexitimar a este goberno para exercer as funcións para o que foi elexido. Hai unha diferencia moi clara entre a crítica e isto segundo. No, preguntame si sobre as acusacións ou sobre o motivo que levou a declaración, se nos pode aclarar algo. No. Tampouco axuda a que non haxa confusión ou ataque dos medios o feito de que se confirmen a veracidade ou falsidade, a menos da noticia en
Preguntadelle a Suiza. Eu a Suiza non teño acceso. Sí, pero que volvoche a decir, eu, as institucións que teño é absoluto silencio porque é un tema moi delicado e que está baixo secreto sumarial. Entón non me insistades porque non vou dicir nada. Entrevistou ao alcalde a facer aclaracións sobre a... Non che sei dicir. O alcalde está en Madrid agora mesmo, non falei con el. E con vostedes falou o alcalde? O alcalde fala con nós todos os días e falamos de múltiplos temas. Cando lle comunicou que... Como? Con vostede cando lle comunicou que... Pero quen che dixo a min que me comunicou nada? Enterouse pola prensa, claro, se lle daron instrucción de calar, porque... Silencio absoluto. Non teño máis que dicir sobre este tema, que decía don Manuel. Máis cousas? Preguntando por outro tema, non? Estamos en alerta por sequía, non sei como afecta a Santiago, se van a tomar algún tipo de medidas ou se va a conseguir algún tipo de recomendación. Hombre, sentido común no uso da auga. É certo e vos todos percibides e sabedes que levamos un ano absolutamente anormal a nivel de precipitación nesta cidade. Quere dicir isto que haxa problemas de suministro? Oxe por oxe, en absoluto. Pero sí que convén racionalizar o uso da auga porque, bueno, dentro de poucos meses está o verán e se non cambia a dinámica climatolóxica, pois a carestía de auga non en Compostela, senón no conxunto de Galicia vai ser importante. Os niveis dos encoros están baixísimos. E iso, que fai o Concello? Xa o fai desde, non por esta sequía, desde sempre, pois temos máximo control na capacidade de rego, por exemplo, que é un dos gastos maiores de auga que ten este Concello. As zonas verdes, pois hai un exquisito cuidado no nivel de auga que se usa, e no uso das dependencias municipais tamén se procura o máximo control. A partir de aí tamén, pois, igual apelo á cidadanía a un uso racional da auga e de procurar aforrar todo o que se poida. Máis cousas? Moitas gracias. Hasta logo.